Hai tan só 7 anos que o Club Náutico de Boiro comezou a súa andadura, sen embargo, neste breve espazo de tempo xa son moitos os obxectivos alcanzados. O último, a ampliación da concesión de 30 a 42 anos. Que o Náutico Boiro ora pasa a súa concesión a partir deste mes, a súa concesión de 30 anos a pasa a 42 anos. Fixemos unha ampliación especial de concesión que nos fai ter moito optimismo de futuro. Lógicamente, ter 42 anos de concesión de explotación das instalacións, isto requiere xa pensar con outras intencións de miras de futuro. Esta boa nova plantexa importantes retos para a directiva do club cun ambicioso plan de futuro, entre eles a ampliación dos atraques, a mellora dos accesos ou a construción dunha nova sede social. Proxectos que virán complementar a Mariña Seca inaugurada este verán, unha superficie de 8.000 metros cadrados na que as embarcacións de recreo dispoñen de todos os servizos necesarios para hibernar. Deste xeito, o club avanza cara a consecución doutro dos seus principais obxectivos, desestacionalizar o turismo e ofrecer servizos aos usuarios durante todo o ano. Tamén facendo este inverno cursos de vela para nenos e adultos, os cursos de vela que facemos os fin de semana, é unha actividade máis, que facendo de inverno tamén nos reactiva moito o que son as actividades dentro do porto, e aparte, se agora a Marina Seca empeza a traballar tamén do inverno, isto nos dá desatencer a zona, o sea, que non seamos un club de verán, que tamén teñamos actividade do inverno e demos servicios tamén en inverno, que eu creo que é moi importante, porque moi poucos náuticos en Galicia están facendo o que estamos facendo nós en ese aspecto.